O conselleiro de Emprego e o presidente da Deputación tamén fixeron referencia á actual situación da Praza de Abastos de Ourense e como se atopan as negociacións polo momento. O punto de non encontro, mellor dito, porque discordia non hai, pero de non encontro é que se pretende pois que as obras se leven a cabo nun laxo de tempo absolutamente inviable e que se non están rematadas nese laxo de tempo inviable, pois os placeiros teñan que marcharse da Alameda e non teñan ao mesmo tempo preparado o lugar onde retornar a levar a cabo a súa actividade. Claro, eso non pode ser. Nos o que ofrecemos, efectivamente, é que os placeiros o que ofrecen é algo que a mí me parece absolutamente racional, que se as obras non están rematadas nese prazo que se dá, que é o 1 de marzo do ano que ven, no ano 27, pois que poden continuar na Alameda por o tempo estrictamente indispensable para rematar as obras da Praza de Abastos e volver á Praza de Abastos, pero con cargo á concesión que teñen, é dicir, non lle estarían regalando nada, xa estaría contando a concesión, por lo tanto, esa concesión dá igual que conte nun sitio que conte noutro. Xunta e Deputación non ven factible que as obras estean rematadas o 1 de marzo de 2027, tendo en conta que non saíron nin a licitación aínda. Xa non é ningún malentendido, é que non se entende exactamente porque non estamos xa facendo obras a piques de inaugurar pois a Praza de Abastos de Ourense, excepto por unha cerrazón absoluta do alcalde nesta cuestión.